Berto e Noa son moi bons amigos. Este verán decidiron que querían camiñar. Querían que os seus pés pisasen todos os camiños bonitos e verdes que hai en Galicia. O avó de Berto, que é moi sabio, contoulles as emocionantes aventuras que vivira cando era tan pequeniño como eles, no que el chamaba o Camiño de Santiago. Camiño de Santiago, sobe interesante, non? Preguntáronlle en que consistía ese camiño, e o sabio avó, dende a súa poltrona de cor carbón, contoulles as maravillosas aventuras que agochaban un camiño que miles e milleiros de persoas percorreron ao longo dos anos e que conducía á Catedral de Santiago de Compostela, unha igrexa moi grande e fermosa á que chegaba xente de todas as partes do mundo. De todas as partes do mundo? Dixo Berto con cara de sorpresa. Pero iso é moitísimo. Pois alá imos, Berto, a pola nosa aventura, engadiu Noa. E sen máis, aos poucos días, embarcáronse nesa viaxe con todas as ganas e enerxías que lle cabían no corpo, e incluso máis. Houve un día no que os dous amigos tiveron que esforzarse para chegar ata o final. Levantáronse uns moi cedo pola mañá. Antes de comezar, puxeron o brazo dereito e logo o esquerdo nas asas das súas mochilas, nas que gardaban a comida e a auga que precisarían ao longo do día. Comezaron a camiñar polos verdes sendeiros que os levarían ata aquela catedral da que o avó falaba, pero resulta que non todo era verde. Ante os seus ollos atoparon un gran charco que lles impedía pasar sen mollarse. «Pois a ver que facemos», dixo Berto. «Eu non quero mollar os pés», laiouse Noa. Ao lonxe escoitaron unha voz baixiña e aguda que parecía pronunciar os seus nomes. «Crac, crac, nenos, queredes saber como podedes pasar sen mollarvos? Eu vos lo direi. Crac». Como? Dinos, señora Ra. Só tendes que facer o mesmo que a min. Collede impulso dobrando os xeonllos e pegade un gran chimpo. Así, mirade. En un instante, a señora Ra pegou o chimpo máis grande que Berto e Noa viran xamais. E unha vez eles chimparon, o camiño continuaron. Un ratiño despois, preto da hora de comer, os nenos volveron a escoitar un son, pero esta vez era un son arrepiante, non parecía nada bo. «Sss, aquí abaixo», dixo unha voz grave e pausada. «Se o camiño queredes continuar, atentamente me teredes que escoitar». «Que ocorre?», preguntaron os nenos intrigados. «Iso que escoitades é o bondú, un bicho non moi grande, ao que lle gusta portarse mal e facer trasnadas á xente que pasa por aquí. Queredes saber como librarvos del? Eu vos lo direi». «Como? Dinos, don Sapoconcho». «Agachadevos lentamente e camiñade no silencio máis grande que poidades. E coa axuda das vosas mochilas teredes unha coiraza como a miña. Así, mirade». E, seguindo o ritmo do Sapoconcho, os nenos libráronse do bondú, e unha vez remataron, o camiño continuaron. Parece que as tripiñas empezan a protestar. Berto e Noa tiñan moita fame, así que para recuperar enerxías, pararon a beber e a comer os seus bocadillos. Escolleron un lugar moi fermoso e sentáronse no chan. Desenroscaron as súas botellas e desenvolveron os seus bocadillos e... ¡Ñam! Que bons estaban! Coa barriguiña chea e o sol xa no alto á hora de comer, decidiron continuar, a ver que máis atopaban. Todo ía moi ben, pero parecía que non eran os únicos que desfrutaban do camiño. Un grupo moi grande de pombas non lles permitía pasar por onde querían. Que podían facer? «Cs, nenos», soou unha voz rasgada e suave. «Queredes saber como apartalas? Eu vos lo direi». «Como? Dinos, señor Raposo». «Tedes que utilizar a vosa mente cando co corpo non poidades facer nada. É sinxelo, os anacos que sobraron do pan do bocadillo debedes partilos en cachiños pequenos e lanzalos lonxe. As pombas irán detrás e non vos molestarán máis». Seguiron as instruccións do sabio Raposo e, unha vez as pombas apartaron, o camiño continuaron. O sol comezaba a agocharse e Berto e Noa seguían andando polos bonitos camiños que os levarían a Santiago. Nesa tarde, e xa chegando ao fin, unha cousa máis interpuxo no seu camiño. Non era un charco,
nin un montón de pombas, era un enorme tronco dunha árbore que lles caeu e impedía continuar. Trataron de pasar por riba, pero era demasiado alta para eles. Que farían? Nenos, queredes saber como continuar? Eu volo direi. Como? Dinos, señora Serpe. Pois mirades, só tendes que facer como a min. Pegade os vosos corpos ao chan e pasade por debaixo arrastrándovos. Todo cambia segundo a como mires. A señora Serpe tiña razón. Entón, Berto e Noa pegaron os corpos ao chan e unha vez por debaixo do tronco pasaron, o camiño continuaron. Xa a lúa comezaba a sonar e Berto e Noa sentiron que o frío chegaba a eles. Menos mal que trouxeron unhas chaquetas por se acaso. Puxéronas e cerráronas coa longa cremalleira e un por un foron unindo todos os botóns para que o frío nin se atrevese a molestalos nos últimos momentos dese camiño tan bonito e cheo de cousas que aprender. Tiveron un último gran problema de que coa oscuridade xa casi non eran capaces de saber por onde se atopaban e como chegar ata a catedral que tantas ganas tiñan de coñecer. «Ei, hola!», escoitaron unha voz doce tranquila. Pero esta vez os dous nenos sabían que non era ningún animal. Tratábase dunha persoa, igual que a eles. Recordaron que o avó lles dixera que había moita xente como a eles que recorrería eses mesmos sendeiros e que eran chamados peregrinos. «Perdoa, eres unha peregrina?», dixo Noa algo insegura. «Sí, neno, sí, eu tamén vou ao mesmo sitio que a vos, pero non vos asustedes, son unha muller de ben. Xa casi estades na catedral. O único que tendes que facer é seguir as cunchas que atopedes e elas vos guiarán hasta ali». «Cunchas? Vale, moitas grazas, señora peregrina». Esa cuncha chámase Cuncha de Vieira e é o símbolo do Camiño de Santiago que os valentes protagonistas percorreron. E unha vez as cunchas atoparon, o camiño continuaron. Continuaron ata que ante eles atoparon un edificio grande, con moitas reviravoltas de pedra. Aí estaba, era a catedral que o avó amaba. Berto e Noa sentíronse tan felices que pensaron que ían estoupar. Tanto, que saltaron ata que os folgos se lle acabaron. E aí abriron a porta da catedral, relaxáronse e respiraron profundo antes de dormir e soñar cos lugares tan máxicos de onde viñan todos eses peregrinos. Soñarían que chimpaban ata as nubes coa señora Ra, que se colaban polos recunchos máis pequenos do monte coa señora Serpe e que paseaban moi tranquilamente, escoitando aos sabios Apoconcho. E así, Berto e Noa atoparon a paz nos seus soños e cun soño cumprido.